Luís Menor presentou hoxe un novo modelo de financiamento para as entidades locais. O plan cooperou, un plan único de cooperación cos concellos que pretende equilibrar o cambio na xestión dos fondos provinciais. A cuantía do mismo duplícase, non? Duplícase desde os 7 millóns de euros que con criterios distribuídos en distintos programas pásase a duplicarse e pasas a 14 millóns de euros, non? E ademais se pasa a duplicar con criterios, pois xa digo, homoxéneos e criterios, ademais, son os criterios ademais que por outra parte non son ninguna novidade, porque entendemos que aquí nun tema como este non hai que inventar, hai que adaptarse os criterios que están testados, están probados noutros casos de distribución de fondos, e por eso collemos os criterios da FEGAN, que son os que utiliza, aprobados na FEGAN, que son os que utiliza neste caso a Xunta e outras administracións, outras diputacións tamén, para facer o seu reparto. Bueno, segundo punto, además... Unha das claves deste plan é o fomento da autonomía municipal. O financiamento que recibirán os concellos será flexible no seu destino. Obviamente, os concellos van a saber, en lugar de ter, como tiñan hasta ahora, pois un pouco diñeiro, ou un diñeiro, ademais de menos cantidade, tiñano encorsetado en varias líneas das que non se podían salir, plan de obras e servicios 48.000, empregabilidade 20.000, mocidade 6.000, non? Non, agora van a ter unha cantidade que prácticamente, que é o segundo punto, van a poder distribuir libremente. Unha cantidade maior e, ademais, a van a poder distribuir libremente. Cada concello sabe mellor que nadie, por eso a autonomía municipal sabe mellor que nadie o que necesita. Por outra parte, está a simplificación administrativa que vai beneficiar a Deputación, xa que non terá que tramitar subvencións nominativas. O plan, que xa foi presentado aos portavoces da oposición, estará incorporado ao proxecto de orzamentos de 2024, que se vai presentar no pleno de novembro. Agora o que se fai é armonizar en boa medida este plan de cooperación o que se fai noutras diputacións, o que se vai facendo xa noutras diputacións, aínda que cas características propias da Diputación de Ourense, no sentido particular de Ourense, que nós temos un presupuesto máis baixo de toda a comunidade autónoma en Diputación, temos casi 20 millóns de euros menos ca que menos ten que Lugo, e ademais moitos máis concellos, porque Lugo ten 61 concellos a repartir e nós temos 91 concellos a repartir. Entón, claro, se sumas que tens menos diñeiro e sumas que tens máis concellos a repartir, os que tens que dar xa unha parte fixa, pois evidentemente quedanos menos cantidad por concello, pero bueno... Noutro orden de cousas, Luís Menor tamén fixo balance dos seus primeiros 100 días ao fronte da Deputación. Asegura que foron días intensos, que tivo unha extraordinaria acollida por parte do persoal da institución e que se sinte especialmente satisfeito de ter aberto a sede de Valdeorras e ter acadado máis de 10 millóns de euros de fondos europeos para diferentes proxectos.